na casa falo pouco que vivo só. Falo con Ambrosio tamén, coa miña rumba. Chamase Ambrosio. E falame en portugués e entón eu respondo. Di, vou comezar a limpeza. Comezando a limpeza. Limpeza concluída. Que adorable, por favor. E entón eu digolle, moi ben, Ambrosio, grazas. E cosas así, falo con ele. Ai, é o teu compaño. Sobrevivente de fluxo. 24 minutos. 25 minutos, ainda estamos ao principio do episodio. Puf, estou eu como pa distracción cuántica, vamos. Entón agora cando dis que non che gusta a división, que es máis de multiplicacións, é a 1:05 da mañán, Mima. Saturday night. Nunca é a sinal. A sinal é facer a túa asinatula.